Buenos días a todos, balomaneiras e balomaneiros, benvidos a estas finales de consolación que se van a disputar ahora xa pola mañán no cadro masculino e no cadro femenino destas Final Four do senior. Vamos a disputar agora a primeira final de consolación que vai enfrontar o Acanor Novas co Hospital Capilar Pollo Artai. E teño xun tamén a Pitu e a Xulio. Bos días, que tal? Bos días. Voces días, descansadas. Bueno, temos hoxe iso. De momento, as finais de consolación e o prato forte virá pola tarde coas dúas finales masculinas e femeninas destas Final Four, deste formato tan atractivo que estamos tendo. E vamos a proceder coa presentación das aliñacións de ambos equipos. Moi bons días e benvidos e benvidas á vosa casa. Benvidos un día máis ao pabillón municipal de Tarrío. Comezaremos a xornada co partido que determinará o terceiro e cuarto posto desta Final Four masculina. Comezamos coa aliñación do equipo visitante, neste caso o Balonmán Pollo Artai, que con camisola negra ten a seguinte aliñación: con número 1, Carlos Laranxeiro. Número 2, Francisco Oliver. Número 4, Santiago Calvo. Número 7, Omar Mosquera. Número 9, Fernando Mosquera. Número 13, José Veloso. Número 14, Pablo Piñeiro. Número 16, Álvaro Salgueiro. Número 19, Martín Rodríguez. Número 21, Alberto Domato. Número 28, Rodrigo Rodríguez. Número 32, Esteban Carballido. Número 73, Sergio Lorenzo. E cerrando filas, o número 91, Santiago Picallo. Como adestrador, Iago Garrido. Oficiais, David Parcero, Teresa Núñez e Mercedes Vidal. Como equipo local temos o Acanor Atlético Novas, de camiseta de color vermella. Con número 3, Diego Iglesias. Con número 6, Manuel Dorna. Número 10, Carliños Alonso. Número 12, Santiago San Juan. Número 17, Pablo Alonso. Número 19, Óscar González. Número 21, Diego Bento. Número 22, Adrián Carrera. Número 23, Cholo González. Número 27, Iago Alonso. Número 31, Alejandro López. Número 33, Gabriel Lomba. Número 34, Aitor Rodríguez. Número 55, Yasir Martínez. Número 58, Mario Fernández. E cerrando o equipo, o número 61, Rubí López. Como adestrador estará Víctor Arman, oficiais José Alonso,
e José Rodríguez. O partido será arbitrado pola parella de colexiados Alberto Rodríguez e Cati Adao. Anotadores cronometradores estarán Leticia Álvarez e Paula Calvete, e como delegado federativo Aurelio Barreiro. Sorte aos equipos. Pois aí temos presentadas as alineacións de un e de outro equipo saludándose neste horario tempraneiro de mañán, Pois sí, Berto, mañanxiña, despois da jornada de onte, non? Bueno, a ver que nos enseñan hoxe despois da jornada de onte, que como funcionan os corpos, como a mellor os máis veteranos están máis resentidos, 2 jornadas seguidas. Bueno, eu confío en que vai a reinar o balonmán. Vai haber balonmán, non? Vai haber espectáculo. Sí, eu creo que ambos os dous conxuntos pois van a quitarse a espina de onte, non? E queran levarse unha victoria deste torneo, non? Bueno, ten unha baixa importante Artai, que Alberto Bao, que non está hoxe porque ayer mancouse no Cello. E bueno, a ver que nos depara un partido que vai ser sin duda igualado como toda esta fase, non? Sí, bueno, un partido, recordamos, de media, dá tempo de acabar, ir a misa, volver despois a mirar o segundo, non? Así que nada nos tempo a todo, non hai problema. Os tolos do balonmán sacamos tempo para onde poidamos. Sí, ademais, bueno, me imagino que cada equipo ahora desinhibido xa do que a tensión da clasificación xa, bueno, xa vencida, xa pasada, pois que nos enseñen pois a eso, desinhibidos o seu balonmán, e eso, simplemente o factor o mellor físico que poida afectar máis ou menos o... Estes xa son partidos dos de, bueno, vamos a disfrutar do balonmán, xa que temos oportunidade de xogar un partido máis, pois vamos a disfrutar dun partidiño máis. Recordamos que chega Novais despois desa derrota asustada nun partidazo ante o Indupor Porriño, e o Artai despois da derrota 25-33 co Culleredo, na que tivo o seu momentiño nesa segunda parte, esa reacción. Onte comentábamos, penalizoulle moito eses erros de lanzamento contra os paus e algunha petada contra o porteiro. Non foi para nós, ou bueno, para min polo menos non foi un equipo que xogara mal, sino que quizáis faltoulle esa definición para poder meterse de verdad no partido. Sí, eu creo que foi o que máis decantou despois o marcador, non? Porque realmente creaban ocasións claras e, bueno, tuveron esa mala... Bueno, a ver se hoxe pues, queren resarcirse, marchar de aquí, pois eso, con unha victoria, e bueno, o Novas non vai a poñerlo fácil, desde logo, porque, no, bueno... Coñecendo a Víctor... Sí, espírito competitivo. Armán se lle ven igual da raza que o pais, xa che digo que non, Pois así ten que ser, eu entendo que ten que ser así. Claro que sí, de aquí un saludo a Manuel, como non. Pois comeza o partido, a primeiro ataque que vai a ser para o Acanor Novas, e como non, ese momento de saúdos, de deixo o balón, quitocho, vamos xogar o can o rato. Sí, esa tradición que se ve moito últimamente nas canchas, verdad? Bonita tradición. Sí, eu creo que sí. Un bon xesto de deportividade, non? É unha forma de empezar o partido. Pois sí, aí temos o primeiro ataque do Novas, recibindo, despois deses desdoblamentos, eses cambios de posto. Epa, e ese balón que está un pouquiño tolo. Diego recibindo, e agora Alejandro buscando a liña de 6, e aí está a primeira parada da bomba Picallo. A primeira parada da bomba Picallo. O lanzamento de Dorna. Sí. Pois vamos alá co primeiro ataque tamén do Hospital Capilar, Capilar. Si ao final digo eu que os domingos de Cemedia, de verdad, Atacando Pollo. Aí temos a Martín co balón. Vai a sacar a Alberto dese extremo. E vai a comenzar a sucesión de cruces para tratar de alcanzar ese oco. Aí quedouse sin pase José Veloso. E vemos que xa en Pollo, pois tendo minutos a xente que onte non disfrutou de tantos, Vemos, sí, por exemplo, aí a Alberto Domato, vemos a José Veloso tamén en pista.
Bueno, xente que onte quizáis non puido disfrutar de máis minutos, tamén a mellor dándolle descansos que cargaron máis onte, non? Sí, será por unha cousa e outra, non? Físicamente, e bueno, e tamén para darlles que chojen nesta Final Four que a todos les gusta participar, verdad? Disfrutar do Claro. balonmán a todos nos gusta. A eso vimos. Pois recibindo Esteban, es buscando en bote. José Veloso que vai buscar o 2 para 2 no co pivote, o lanzamento. Santi que quere seguir sumando igual que onte, Sí. De momento 2 minutos e bueno, os porteiros están pechando a cancela. Aí está esa penetración entre 1 e 2, 7 metros de creta colexiada de fondo. Nesa acción de Sergio. Aí vai Martín a liña de 7 metros. Directo o gol de Martín. Sin miramentos, nin amagos, ni nada. Directo. Pois atacando aí o Novas. Aí ven Lomba. Diego recibindo no bote. Lomba novamente. Opa, ese es... Boa defensa e recosa de José Veloso. Sí, sobre Alejandro, ¿no? Pois no ataque outra vez, comenzando a calor nomás. Boa finta de brazo, incurrindo en pasos. E aí está o Pollo querendo salir rápido. José Veloso buscando aí esa intento de penetración, ben defendido por Alejandro. Pois 3 primeiros minutos e cada equipo que vai a marcar a súa tendencia. Quizáis o Pollo con un ataque máis calmado, o Novas con ese ritmo endiablado de cambios de postos, de cruces. Cada un co seu plan de partido. Martín, o lanzamento en apoio, Blacase defensivo, e o reseite que lle chegou a Esteban e consigue o gol. E o segundo para Para o Pollo, Pollo. 0-2. Aí está Lomba, sí, que diga Lomba. que aquí estamos nós tamén, Non hai pausa, pel non é domingo pola mañán, No. Aquí hai que seguir o ritmo, Hai que seguir o ritmo a Lomba. Pois 1-2 no marcador. 4 minutos de xogo, Pitu. Que vamos destacando por aquí? Bueno, un partido que para ser un partido de terceiro e cuarto posto hai moita intensidade, non? Están saindo as defensas, están tocando. E se xoga con ritmo, é dicir, Novas está movendo o balón pois moi rápido, está atacando con velocidade. Está Diego lanzamento. Se antes os dicimos, Antes se aplican máis, Sí. non? Pois do 0-2 pasamos a 2-2 en un pispás, porque este de verdad, bueno, tenda a Lomba Sí. aquí de director de xogo, hai que seguilo, hai que seguilo, todo hai que decilo. Pois novamente atacando Pollo para tratar de romper esa igualdade de 2-2 que temos ahora no marcador. Casi 5 minutos deste primeiro acto. Aí está Martín buscando a José Veloso, cara ao extremo, vaise a atrever. Pablo Piñeira, parada de Santi que sigue sumando, Outra vez Santi, sí. Terceira parada para Santi. E aí ven novamente a locomotora do Novas, Lomba e Picayo que Ahora Picayo. bueno, Sí. pasa por min primeiro, A bomba é sempre espectacular cando A bomba empezou cando ben. colle a racha, empezou cuidado, moi ben cunha primeira parada e eu creo que teñe ganas de demostrar, non? Onte non só saíu a parar nos 7 metros e eu creo que a motivación de bomba sempre está sobreseída, non? Todos sabemos que o dá todo nos partidos. Un auténtico espectáculo. Esteban xogando con José Veloso, Mote querendo buscar ese 2 para 2 con Alberto do Mato, non consigue, ben parada aí a defensa do Novas. Ben parado porque esas estaba libre xa o Extremo, aí Sí, buscando Sergio, ese pase sí. largo. Martín cara ao extremo, cara a Esteban, pero novamente un amando os defensores do Novas. Martín con balón, aviso de pasivo. José Veloso buscándose un para unha penetración. Ben parado, Sí, Rubén estuvo aí fino que estaba xa vencido. Recordamos, sí, aviso de pasivo. Será Alberto Mato que empoña o balón en movimento a Martín. Sergio, ese amago de pase, consigue zafarse o lanzamento nun escorzo. O balón está... Debe estar o balón quente, Segundo Debe estar o balón quente. Gol de Esteban. Sí, moi ben, foi outro rechace que lle foi a él, está pero listo, claro.
Pero hai que estar aí, Os rechaces hai que estar a eles, sí. Hai que estar aí. Hai que estar os rechaces porque é unha forma de que estás enchufado no partido, non? Efectivamente, no fútbol sempre dicían Julio Salinas non vale, pero aí estaba. Pero aí estaba, había que estar aí para empurrala, cuidado. Pois aquí é o mismo, a sorte pode acompañar, pero tamén hai que buscala. Lomba buscándose 2-2 co pivote, que lanzamento ten Lomba, bestial. Aí o blocase na zona interior de Santi. Estaba dentro, sí. A min maravilla, ese armado tan rápido que ten Lomba. É unha potencia no tren inferior, no brazo, bueno, potencia. É Sí, bestial. un xogador moi explosivo. Sí. Pois Rubén na liña de 7 metros, primeiro amago, segundo, como aguantou Picayo. Picayo. Que ben aguantou bomba, non? E a bomba que di, ei, Aquí será estou domingo, pero despertade que aquí estou eu, Sí, señor. Pues leva 3 xa. Leva 3 paradiñas a bomba Picayo, bueno, teño ya anotados a 4 acertos tamén a Santi, porque os paus son do porteiro, recordamos. Sí, bueno, eu apuntinlle tamén anterior, inda que foi golpe franco, Sí, pero bueno, pero parada, ya... Si no para de gol, o golpe franco eso non existe, así Sí. que recordamos que aquí no balonmán os ataques poden ser de 5, de 6, de 7 ataques continuos e sigue sendo a mesma posesión, pero correcto. bueno. Pois atacando novamente Hospital que Pilar Pollo, aí vai Sergio Lorenzo cara fora. Ui, cuidado con iso, casi o consigue. Casi sorprende aí a Santi. Pois poñémoslle novo acerto aí a Santi. Diego buscando pivote, ven xirándose cara a ese extremo. Boísimo gol de Óscar. Boa a circulación e sobre todo a continuidade de balón do Novas, Sí, foi boa continuidade, perdón. E o extremo ben salía en carreira para aproveitar o espacio, que non chegue o defensor a achicarlle máis o lanzamento. Pudo lanzar moi ben ao largo, non? Teña un Ben ángulo localizado. moi Ui, ganado. que bo, 2-2 aí de Manuel Alberto. Sí. Fantástico ese 2-2 dos de ter grabado e enseñar a base, Sí, de libro, non? Ese pase lateral, abrindo o defensor, dándolle o espacio suficiente ao pivote. Moi boa execución aí nese 2-2. Pois agora a ocasión para a Canor Novas para tratar de poñer a igualdade. Aí está o cerebro do equipo Lomba, xa mandando o seu extremo para que se desdoble, para poder iniciar con ese 2-2 aquí exterior, tratando de conseguir dividir a defensa. Diego, no un para un en bote, sacando o seu extremo. Lomba recibindo, un para un en bote novamente. Ui, ese lanzamento dende fora. Xogando con bastante continuidade, Novas intentou uno aquí a partir do 2-2, non hubo nada no outro lado, sacaron extremo e continuaron, non? Iso, a verdade que dá gusto velo, porque o famoso balonmán moderno que os ataques son tan cortos. Aí está o gol de Diego Iglesias con fortuna despois de petar na defensa, pero a xaula o gol. O que dicía, neste chamado ou mal chamado balonmán moderno que busca esa rapidez, esos ataques tan rápidos, dá gusto poder ver ese balonmán clásico de continuidade, de un pase máis, de intentalo nun sitio, de volver cara a outro. Agradecese, a verdade, Eu que son un enamorado máis do balonmán de antes que de agora. Aí temos o gol de Sergio, poñendo 4-5 no marcador, cando xa levamos 10 minutos. E xa sabedes, podedes acudir aquí a Culleredo. Todavía nos queda final de consolación femenina para dilucidar o terceiro e cuarto posto desta Final Four. E despois os platos fortes pola tarde para esas finales masculina e femenina, para saber quen vai acompañar os campións de cada categoría. E a bomba que está Impresionante, non? Vaya dúas paradas de parada. Picayo. Sí, señor, ademais eso que tanto molesta un porteiro cando fai unha parada, o rechazo colle outra vez o contrario, esa doble dá unha moral. Tiña Sí, ganas de xogar Eu bomba. creo que sí, Eu falei fai unhas semanas cando viñeron aquí que gañaron, por certo, aquí en Culleredo, o partido de Liga. Eu non estaba xogando, estaba o tío, a ver si podo xogar, se o entrenador conta conmigo. E se nota que tiña ganas, Pois aquí No, é un está tío que Picayo sempre foi un tío que as ganas sempre lle puderon, Sí. pero é xenérico, debe ser no ADN, porque xa Sí. o irmán é o mismo, É o tamén mismo, moi sí. moi competitivo.
Bueno, é digno de alabar tamén iso. Outra dinastía, non? Do balonmán galego. Sí, señor. Pois aí a parada novamente de Santi San Juan a lanzamento de Martín. E ocasión agora novamente para Bacanor nomás para tratar de igualar novamente o partido. Pois veremos ahora se son capaces de superar a Santi, Vamos a ver que ordena ahora Carliños o que pasa ao central. E vai ser Lomba o que vai a xogar na primeira línea do lateral esquerdo. Novamente ese desdoble do extremo para iniciar con ese 2-2 exterior. E tratar de buscar esa continuidade. Cuidado con Diego, Leva 3. Pero tocou bomba o balón, Tocou. Estamos tocando todos, Sí, pero bueno, era unha posición difícil, era un lanzamiento arriesgado. Diestro indo incluso cara ao lado. Sí, indo hacia fora, ¿no? Sí. Fora. Ben localizado e arriba no corto, cuidado. Terceiro gol para Diego Iglesias. 5-5. E atacando novamente Pollo Artai. Aí a falta de Lomba sobre. Están anticipándose, non vas moi ben aos cruces, non? Non fan cambio de oponente, senón deslizan. Entonces o xogador receptor vese cunha liña de pase do defensor, non? Aí Martín querendo buscar o pase sobre Alberto do Mato, non conseguiu. Esteban, o que ahora sí sí, asiste qué ao Mato, boa. que golazo. Que ben Que finalizou. recepción a unha man e que boa finalización, de abaixo arriba, sentando o porteiro. Sí, os pivotes cando suelen botarse o chan é moi difícil que levanten. Teñen que chojar moito coa muñeca para levantar ese lanzamento, Sí. non? É difícil a execución, sí. Pois bo gol aí de Alberto do Mato, bo sexto técnico. E aí temos novo ataque do Novas. Aí querendo tamén buscar ese 2-2, non conseguiu. E ven o Pollo novamente querendo imprimir un poquinho de velocidade a este ataque. Esteban en bote, zafándose do primeiro defensor José Veloso, buscando ese lanzamento ben defendido polo bloque central do Novas. E vamos a ver ahora con que nos sorprende Martín aí dende a central de mandos. Polo extremo. El extremo, Esteban buscándose 2-2 con ese extremo que desdoblou. Ten agora Fernando Mosquera, a continuidade ben continuada, lástima ese Ese pase. último pase, non? Ese Sí. último pase dimos os entrenadores que ten que ser o millor, O non? mellor, claro. E ás veces pois pasa isto, non? Que ten o balón enerxía, non? Se un pase vai mal, o seguinte vai peor, non? E ao final acaba o balón fora de banda sempre. Sí, aparte sempre os defensores, isto entrenas obviamente, cando eres o último defensor sempre tens que buscar o brazo Sí. do pasador executor para dificultar. Diego está que non sei que desayunaría hoxe, pero vaya latigazo sacou o Longueiro, Vaya latigazo sacou aí o Longueiro. Ai. Lástima esa recepción. Tiña un adestrador que sempre dicía a un mal pase, unha boísima recepción. Joder, deixarvos de hostias nin que... un mal pase hai que facer unha moi boa recepción. Por suposto, ademais o que hai que erradicar é as disculpas. Eu Es tiña que me pasou mal, Sí, es que sí. me venía... Non hai disculpas, o sea, o que hai é que resarcirse do fallo do Sí, teu sí. compañeiro e facelo... A disculpa clásica é mirar para a man e Sí. a pega, non? Sí. A pega, me cago en... O gran Chomi Barcelos decía non hai malos pasadores, hai malos receptores. Tiña moita razón, non? Pois vamos de mal pase, aí estamos outra vez, Martín querendo salir rápido. Pablo, que lle entregou o balón a Iago, Pues sí, a verdad que foi un despiste así... Pues moi tonto, non? Foi... Os compañeros ríense un pouco. Cruzouse a liña negra do peito do Novas, coa camiseta negra do Hortai, me parece, Está como defendo aí Santi Calvo. Pois atacando a Canor Novas, Carliños mandando esa xogada de puño baixo. Ordenando, vai a ver eses cambios de posto, utiliza moito Novas o cambio de posto do pivote no apoio co central, aí Santi Calvo non conseguiu esa continuidade. Ai, que pena Ese tamén. último pase novamente que están fallando. Fernando Mosquera na contra, boa baixada de Lomba, pero que definición. Sí, Fernando está demostrando a ser un dos xogadores clave, non? No Artai. Aí está Iago, Outra a bomba vez. que sigue ao seu, Sí. Van 7. E aí ven a contra rápida Esteban no bote. Que boísima baixada defensiva tamén do Acanor Novas aí,
Pois, visto, levamos 16 minutos, aquí ninguén quere perder, É un pollo que, bueno, creo que, bueno, está finalizando mellor que onte, bueno, ainda co ritmo creo que un pouquiño máis baixo que onte, pero, bueno, eu creo que xa desinhibidos, pois, bueno, igual vemos más balonmán estratégico. Pois seguramente. Aí Están está xogando Esteban. moi ben, tanto como outro, a mí me gusta con a continuidade que están xogando, con a variedade de circulacións de extremos, permutas, hai de todo, non? Agora un cruce. Sí, ese pase malo cara a Lomba, que foi recepcionado por Lomba, efectivamente. E aí vamos, novo ataque do Carlos Romás, recordamos novas 5:47. Minuto 17 case e medio deste primeiro acto da primeira final de consolación, buscando coñecer o terceiro clasificado desta Final Four. Iago buscando a Yasir, o erro no pase de Iago, golpe franco aí tentando de cortar Quizás esa contra. un pouquiño máis de imprecisións que onte tamén, non? Cousa que normal tamén a fatiga e, bueno, eso, se ve que as defensas os impares chegan un pouquiño máis tarde, sempre, pero despois tamén algunha mala recepción. Bueno, supoño que é normal, pero estamos disfrutando. Eu polo menos estou disfrutando igual co choco dos dous, Esteban, boa. que boa penetración Sí, de claro. Esteban, aproveitando aí ese deslizamento de Mato na Sí. línea de 6, Boísimo gol de Esteban. Sí, un pequeno amago de pase, que eso, bueno. Sí, e veu que non estaba enganchado por ninguén. Sobre todo do movimento do primeira línea, querendo ir a buscar ese cruce para chamar a atención Sí. do defensor. Se a veces son importantes esas respostas do xogador sin balón, non? Para non a mellor para entrar en xogo, sino para Distraer o a defensor. defensa, sí. Ya máis bo, Eh, intentou aí, que bo ese forte frouxo, pero estuvo atento Santi. sí, tocoulle cos dediños, pero suficiente para que tocara no largueiro e non... Yasir, o balón está quente o balón, Está de domingo pola mañán o balón, está aínda con xiada. Non sei se tena moita pega, porque se va todo abaixo. Si non é o que collestes antes O que ali. collín eu antes cando estaban quentando, non Aquel sei, tiña. non se despegou da miña man. O sea, Era de entrenamiento, era de cantamento. sí, sí. Pois carrusel de cambios tamén no equipo de Iago. Agora vemos que pasa Sergio, lateral dereito, Esteban no lateral esquerdo. Sigue Martín no centro. Aí buscándose 2 para 2. Esteban que quiso acudir ao cruce. Sempre se vai a millor, non? Eu recordo cando xogaba en campos descubertos con balones mollados, non? Que tirabas así a volea, non agarrabas o balón, hacías como unha especie de flexión de muñeca co balón E de cuero sin curtir, sí, oso, sí, que sí. se empapaba, que eran non pedras. pesaba 475 gramos, como di o reglamento. Sí. Era un medicinal en todo. En todo caso, podía ser que ao principio do partido os pesara, pero despois coa choiva seguramente o doble. Sí, sí. Chuvia, gravilla, que iba Sí. collendo da pista, ¿no? Sí. Todo iba... E os porteiros eran de outra madeira, Sí. Cuidado, que tamén parar, botar a man a eses, E non existían as coquillas tampouco, o sea que Cuidado. era peligroso ser porteiro, era unha profesión de riesgo. Si ahora están forjados de outro metal, ahora... Alá en Bueu hasta non fai moito porque nós fomos de pabellón tardío. bonito. Bonitas, Ali, bueno, máis de un poder recordar que o de ter que ir a buscar o balón a Omar Coa jamela. era un clásico. Era un clásico. Ali mollábase o balón, pero non da chuva, sino da... Eu teño ido a Agua chocar salada. en base de Corrasoeiro, que, bueno, era curioso, era... Coa marea chea, pois se un balón iba ao mar, jamela, Sí, cando había Marusía, pola banda dereita non se podía xogar, que non comía o mar directamente. Aí está Sergio pelexando, a parada de Santi, van a ser 7 metros para o equipo de Pollo, e saca de máis 2 minutos a Yasir. moi ben Sergio aí Moi forte insistindo, na sí, cinta de brazo, sí. explosivísimo. Disponse San Martín nos 7 metros, Santi baixo paus. Esperando que subía colexiada. Aí está, un primeiro amago. Ese lanzamento seco, Sí.
Discúlpase porque foi Sí. un preto da cara. Sale un pouco centrado ademais, seguramente o quería mandar un Santi, poquinho. Ese tipo de penaltis, quien era un maestro era un tal Enric Masip. Cómo lanzaba ese tipo de penalti, sempre era a mesma sextoforma, pero era Sí. capaz de cambiar os 4 ángulos debaixo da portería, e sempre era esa mesma sextoforma de media altura, solo xogar de muñeca. Buah, era unha auténtica pasada ver eses penaltis. Pois o gol que convertiu aí Martín, o terceiro gol para el no seu casillero personal, atacando o Novas en inferioridade. Carlos, aí está Aitor buscando, e a bomba que sigue o seu, Picallo que non quere abrir la cancela, Picallo di, os domingos son días de festa, pois vamos alá. Pues sí que nos está gratificando con un gran primer tempo, Eu alegrome por él, porque o ano pasado foi un auténtico espectáculo aquí na Final Four do ano pasado. Alegrome por él porque ten este fin de colofón de temporada, xogando un partido seguro que lle queda bo sabor de boca, non? Seguir aportando ao seu equipo. Pues atacando Poyartay con dous pivotes, aí Fernando dende o extremo, Santi que quere tamén sumarse á festa. Esteño anotadas 9 xa, a Santi. Pues andan aí, hai pique entre eles, entre Picallo e Santi. 9 de Santi, 8 da bomba. Sí. Pois atacando en inferioridade novamente o Acanor Novas por esa exclusión anterior. Iago, que xoga con Aitor, esa defensa individual sobre Lomba para tratar de dificultar o ataque. Iago recibindo, Iago estaba claro que si se lle abría medio metro o defensor iba a tirarse como a un tolo, Pois así fixo, así fixo. Ese Sergio, amaguiño para facer que escapara Sergio e sí. Cachalón. Esa veteranía, Non marchou moito, simplemente se despistou, girou un pouquiño para outro lado, foi suficiente, para... Sobre todo a calidade con que lanzou, non? Só había ese oco pequeno que deixou bomba aí. Está o lanzamento, un clásico de Fran Oliver. Ese lanzamento en apoyo, aproveitando esa envergadura que ten, atacando Carliños, buscando o extremo, ese rectificado. Oye, Picallo que sigue sumando. Oriéntese moi ben no lanzamento do zurdo, porque fai recolle coa esquerda e cambia para a dereita, ademais, sempre, sí. Fai ese escorzo que lle dá para gañar ben ese ángulo. Pois atacando novamente Hospital Capilar de Pollo. Ui, ese erro no cruce na recepción de Fernando Mosquera, quere salir rápido a Canor Novas. Aí ven Carliños, de novo cara ao lado dereito. Picallo! Bombazo Picallo. Bombazo de Picallo, sí señor. Menudo recital que está facendo Santi, arriba, con os brazos. Moi ben. Aí mirábamos a repetición. Fantástica acción. E novamente atacando, xa recuperou Novas o xogador excluído. Defensa 5-1 moi profunda, que plantexa ahora Armán. Buscándose 2 para 2 aí do extremo, ese pasiño de Bou non Bou para facer dudar. Pois sí, fíxolle incurrir en pasos, non? Distancia de 3 para Pollo Artay. Atacando novamente a Canor Novas. Carlos dispoñendo o seu pivote, marcando xa a xogada. Temos ahora xa no pivote a Mario, non? Sí. Aí está recibindo, sacando a Iago. Carlos buscando esa continuidade. E bomba ten aburrido. Sí. Bomba ten xa Aburrido comida morada, Adrián Adrián. Carrera. Sí. 11 paradas da bomba Picallo. Creo que lle parou 3, non? Sí. Sí. Ahí están as bromas entre eles, Sí, este balón más, sí Esto. señor. A cordialidade, a amizade que hai sempre entre os equipos, esas bromas que se van buscando uns a outros, eses piques sanos, por suposto. Grande Picallo, igualmente lle contesta Carlos desde outra área, Aí está Fran, lanzamento a parada de Santi. Aí ven Loma en bote buscando un pase longo, novamente sobre o lado dereito, e ahora sí consigueu. Ahora sí que consigueu o gol. Iago, non? Sí, Adrián Carrera. sí.
Conseguiu superarse a Santi Picayo na cuarta ocasión. Vamos ya a notar aquí, por supuesto, a súa parada Santi San Juan, que 10 paradas para él. Y ahí está, atacando nuevamente Poyartay, desdoblando a Fran, buscándose un para un Omar para tratar de buscar esa línea de pase sobre Fran. Pero bien parado por Lomba. Sergio Lorenzo, que quería, sí, quería ir contra Lomba. Cuidado. Pero bueno, nada de decir de Sergio, también es un tío fornido, un tío... Martín sacando o brazo. Uy, va. Aquí brazos libres por todos lados. A parada de Santi San Juan. Undécima, Iago desde o extremo. Ahí está. Aí está o pique personal que están tendo. Está sendo precioso, Sí, como intentou Iago aí. De moi buen rollo, de moi buen rollo, porque ríense, sí, tal. Que liberaron, este balonmán, é a grandeza do balonmán. Que liberaron un pouquiño a tensión, non? Da clasificación e tal, pero bueno, estamos disfrutando moitísimo, a verdad. O amago de pase de Fran Oliver. Están facendo un partido moi serio, para... Sí, para ser unha final de consolación, iso moitas veces o xogar sin presión, sin nervios, permite sacar ese balonmán teu de verdad, non? Sí. Aí está o tempo morto que solicita Armán para estes 2 últimos minutos e medio. Imos a escoitar a Víctor. Bien, tíos. Non está mal, que estamos generando espacios, caso que hai que metelas, ¿vale? Sí. Ahora cambiamos a 5-1 a India, ¿vale? Con Martín. ¿Vale? Estamos creando problemas ahí, estando quedando sin pase. Meter unos cruces se gastan o bote, ¿vale? Para que queden sin pase. Ahora, si hay un golpe franco aquí, ¿vale? Podemos hacer o fly. ¿Sí? De aquí, hacia extremo, Gabri va a fly. ¿Sí? Ponse el pivote, Iago. Fly, para Gabri. O Yacir, quien esté aquí. Senón, al otro día. Vale. Mario, para Iago. Iago vuelve, y aquí hacemos una permuta. Pivote cae aquí. Ataca o bloqueo. Si tenemos chut, o pasa aquí, o afuera, con punto de apoyo. O punto de apoyo, o senón, vamos a fly. Vale. Pero marca primero cualquier jugada, ¿vale? ¿Sí? ¡Vamos! Bueno, pues aí temos a Víctor, que tamén quere sumar un pouco de espectáculo, non? Sí. Remarcou o do fly. Bueno, pois nós como espectadores ímolo agradecer moitísimo, eso teño claro. Tanto. Pero que bo escutar tamén os adestradores cando sacamos as pizarras e dar moitas alternativas, non? O feito de dicir, facemos isto e ollo, tedes esta alternativa, este pase, este outro ou esta continuidade, non? Que despois sea o propio xogador quen tome a decisión para ter esas continuidades. Sobre todo, ves o nivel de adestradores, non? Estes adestradores xovenes que manexan moi ben leen moi ben o que está pasando no campo, bueno, a preparación da xente xoven dá gusto. Por eso exportamos entrenadores, non? Sí. Ahora en España, non? Porque o estranxeiro é moi importante. Xa calquer entrenador de calquer equipo pois ten uns conocimientos moi ben asentados, non? Totalmente, aí está Carliños buscando, aí escapolle o balón a Aitor, pero consigue Adrián o balón, aviso de pasivo. Gabi Lomba co balón, vai buscar ese 2-2 co pivote. Desdoblamento de Adrián polo outro lado, Carlos que lanza, ¡qué golazo! ¡Qué golazo de Carlos! Moi ben, Carlos Alonso, Moi ben localizado. Localizou ali, pois nada, unha araña menos que lle queda a Spiderman dentro da patrulla. Sobre todo porque o pase vai unha trayectoria moi larga, desplaza a bomba, e el cruza o lanzamento, colle a bomba desplazándose. Estirouse moitísimo a bomba, pero non chegou. Pois aí novamente Esteban, tratando de sacar ao seu extremo Poyartay. Boa esa anticipación no impar de Adrián, que así forzou ese erro. Santi buscando a contra cara Iago, vai chegar, sí, chegou. Balón a Carlos novamente, e outro gol de Carlos. Pois sí, con unha ejecución que xa utilizou antes, facendo así un movimento de muñeca, que ben esquiva o pé da bomba.
bote e escuadra. Pois aí temos a reacción do Novas para conseguir ese empate 10-10 cando queda menos de un minuto de tempo morto que pide Iago Garrido. ¡Ey! ¡Bomba! Vamos con 7. Vamos con 7, ¿vale? Martín, si es mixta, te vienes zona de cambio y jugamos superioridad. Esteban en el centro, Fran aquí, Sergio, Rodri, Fer y Domato. ¿Vale? Estás tú para el cambio, Martín. Si hay situación de golpe franco, Sergio, te conviertes en el doble pivote. ¿Vale? Y sacas tú el golpe franco y juegas el 2-2 con Martín. ¿Vale, Martín? Si hay golpe franco, se convierte Sergio en pivote. Saca él y juega el 2-2 contigo. ¿Vale? ¿Va Martín a central? Si hay, vas tú, estamos en mixta, vamos con 7. Vale. Lo importante, no perder el balón. Va, hostia. Y Sergio en defensa. Va, hostia, va, Pues ahí está para ese último ataque. Portería Baleira, que manda Iago Garrido. O pensamos que portería Baleira, porque a veces hay porteros que dicen, vamos con 7. Para arriba, para arriba, vamos corriendo sin problema, oye. Pois aí dispoñendo as pezas no 40 por 20 de Tarrío. Que vai ser Sergio que poña o balón en movimento, Esteban que está no centro. Fran Oliver aí eses cambios de posto dun a outro. Sergio que se vai o doble pivote con Alberto. Martín buscando a Esteban, cara ao extremo, Fernando, vaselina. Preciosa ejecución de Fernando, Como acaricia, non? Como nese armado, acaricia abrindo a palma da man, deixa, bueno, esa vaselina de medio punto, era, Alberto? Sí, vaselina gótica, non? Gótica. Pois aí está, atacando novamente a Canor Novas. Carlos ordenando as súas pezas. Quedan 20 segundiños a este primeiro acto. Lomba o que recibe, cambiando en bote de dirección. Potencia. ¡Qué maravilla! Sí. ¡Qué potencia! ¡Qué cambio de dirección en bote! Con cruce central. Como roba. ¡Qué listo estuvo ahí! ¡Qué listo estuvo ahí! O gol do Acanor Novas. Listísimo Mario para roubar e para marcar. En poucos segundos como recorta dos goles. Sí. Pois isto é bonito do balonmán, Recorta non, empata e se pon por riba. Pois 12-11. 12-11 para Acanor Novas despois deses goles de Lomba e de Mario. E sobre todo espectacular o de a rapidez de pernas aí de Mario. Pois vamos a irnos ao descanso e vamos a pasar con María, que xa ten protagonistas aí no centro da pista. María, vamos contigo. Pois sí, estou aquí con Carlos Pereiro, directivo do Balonmán Culleredo. Carlos, como estás vivindo esta xornada, esta fin de semana de Final Four? Emocionante, porque despois de tanto tempo sin poder ter os pabellóns cheos, estamos moi contentos ca xente que veu, prevese pola tarde pois un cheo máis que total. Home, onte xa no último partido, que é onde xogaba o Culle, o pabellón estaba precioso, e facía tempo que non había un pabellón tan cheo. Sí, levábamos anos sin poder ter isto, inda que aquí xa se estaba, antes de todo isto do COVID, tiñamos esa afluencia de xente, pero bueno, hoxe pola tarde ainda vai ser máis ca onte, vamos. E agora que se pode respirar no pabellón, que xa non temos mascarillas, como se está vivindo? Home, vivese xa con naturalidade, porque volvemos ao dantes e disfrútase moito máis, moito máis. E bueno, tema de organización, entradas, tal, como está sendo? Está sendo costoso ou...? Sí, pero bueno, como xa levamos unha temporada, pois xa co sistema e con todo, está sendo fácil leválo, contabilizalo e máis xestionalo, vamos. E como ves os rapaces pola tarde? Pregunta obrigada. Vexos un pouco sobreexcitados, pero bueno, creo que vai ser un bo partido e creo que vai caer do noso lado. Pois nada, estas son as impresións de Carlos Pereiro. Nos ímonos xa uns minutiños de descanso e volvemos dentro dun rato para saber quen queda terceiro clasificado e cuarto desta Final Four, e recordamos que son os cuartos e quintos clasificados de Liga. Así que non vos ir, que volvemos en nada co Acanor Atlético Novas, Hospital Capilar, Pollo Artai.
Benvidos de novo, xa estamos todos nos nosos postos, esperamos por vos para que vos poñades tamén para disfrutar deste segundo acto da primeira final de consolación desta parte masculina entre o Hospital Capilar Poio e o Acanor Novas. Xa sabedes, a podedes acudir aquí a Culleredo a mirar o partido, porque de verdade, entre o espectáculo de balonmán e o espectáculo musical que nos está poñendo aquí o Pincha, estamos encantados, Berto, estamos encantados. Eu xa creo que así ya vai voar dentro un rato, vou me poñer a bailar, porque non sei se a estas horas, pero dentro de media horiña igual sí, Pois vamos a ver que nos depara esta segunda metade. Falábamos aquí fora de micro un pouquiño de que a ver quen xestiona un pouquiño máis o cansancio para este segundo acto, para chegar mellor. Pero bueno, aí teño unha cousa clara, o meu ben querido amigo que xa fallecido Pablo Herbello, non? O dicía, no Rosal non hai problema, aí non hai cansancio. Do viño do Rosal é medicinal, así que non hai problema, tío, non? Bueno, moi grande Pablo Herbello. Aí está, sí. Un grande na pista, un grande como persoa, sí, un grandísimo amigo que se nos quedou polo camiño. Esteban atacando, Sergio que se atreve, vaya lanzamento por enriba de 4 máis bestiales, pero creo que tumbou ao compañeiro, Sí, saltou, pero armou así de brazo, o sea, armou... Sí, a media altura. Altura, sí, evitando o blocaxe da defensa. Moi ben ejecutado. Boa execución aí de Esteban, dese lanzamento. Sí, Sergio tamén se resinte un pouquiño do impacto co compañeiro, parece ser, ou que? Sí, porque creo que... Pois sí, por unha parte a ver quen gestiona un pouquiño a ver os músculos, non? Inda que hai máis cambios, xente que, bueno, onte xogou menos, pero a primeira parte disfrutina moito, a pesar de que, claro, as defensas impares xa non son iguales de eficaces que onte, un pouquiño a recepcións e pases menos precisos, pero eu estou disfrutando. No, o partido está sendo moi entretenido, vistoso, Sí, porque encima o marcador está aí, moi igualado sempre, entón, pois atrae un pouco máis a atención do espectador, non? O pase, o que falábamos, un mal pase, unha boísima recepción aí de Pablo Piñeiro, en espectacular execución do lanzamento. Pois aí ven, aquí non hai tempo que perder, o gol de Aitor dende o centro. Golazo de Aitor Rodríguez, superando a bomba Picallo e superando tamén a defensa do Poio. Pois nada, en 2 minutiños, quen dicía que non había espectáculo? Seguimos con el. Pois defensa 5-1 que ordena ahora Víctor Armán. Xa o dicía naquel tempo morto antes de chegar ao final do primeiro acto, non? Vamos a facer 5-1 India, pois aí temos esa 5-1 India. Ai, madre mía, Omar, batendo no pau. E aquí ven a transición rápida do Acanor Novas, o balón querendo chegar a Adrián, e boa man de Esteban, evitando ese pase longo cara ao extremo. Si, desesperaba un pouco Rubén ali na banda, porque estaba ben colocado e tiñan a superioridade, estaba só. Pois aí temos novo ataque do Acanor Novas. Ahora primeira línea totalmente cambiada, Aitor nun lado, con Pablo no outro e Jorge no lateral dereito. Aí está Pablo recibindo, Aitor ese amago de lanzamento, e Aitor que nin se arruga, Pois sí, ademais, eu creo que tiña o defensor totalmente a posición ganada, armou rápido, soltou, moi ben ejecutado. Bo lanzamento de Aitor, poñendo 14-13 no electrónico. Novo ataque do Hospital Capilar Poio, balón que se lle escurre a Omar, aí ven a contra rápida do Acanor Novas, Adrián, erro no pase. O balón xa ahora sí que acreditamos que ten moita pega, ahora iba no contraataque botando e o balón non se despegaba do chan. Sí. Bueno, os balóns novos sin pega tampouco se levantan, non moito, non? Pero bueno, é un hándicap máis añadido, non? Que este... Eu creo que o fixeron para olvidar o bote xa dunha vez. Os adestradores protestamos sempre de que recibes e botas, para que? Pois precisamente, para que non che suba, ahora non botas. 2 minutos para Adrián por ese manotazo, un intento de roubo.
Pero bueno, eu prefiro de todas formas o balón con pega. Estuvimos no CESA, estuvo en ensayo experimental o balón sin pega. Era como un balón de praia, íbanse todos os lanzamentos arriba, pases largos tamén arriba, non perdías a esencia de os lanzamentos listados, as roscas, o que é espectacular. Volvimos un poquinho atrás, ¿no? co balón ese. Víase a Cataluña, que era unha selección que ao mellor en prata non baixaba o nivel que tiña, e o balón condicionaba moito o seu xogo, ¿no? Pois atacando aí a Canor Novas, Jorge, moi rochoso aí parar a Jorge, e así golpe franco conseguiu sacar Esteban, volve ao extremo ao seu sitio, atacando con un menos, recordamos a Canor Novas por esa exclusión de Adrián. Jorge buscando ao seu extremo dereito, novamente balón cara a esquerda, Aitor que non a pensa, Sí. Xa non digo medio metro, a 10 centímetros que se lle deixe. Sí. Encanto ve que non ten un pase para un compañeiro. Teno moi claro, Aitor que recibe, vai habilitar a Pablo buscando cruce, ben salido ese impar de Pablo. Boa parada e o rexeite coa cabeza de Omar, Sí. Non sei se foi a pelota, se foi a man de Pablo a que pegou en Omar, pero Non pareceu a pelota, pero bueno, Omar non se resinteu. a xente do Jorge diferente, non? Bueno, cabezas duras aí en todos os lados, ¿no? Pois aí vai Aitor, seguro que se atreve. Pois claro que sí, aí estaba Picallo. Picallo, que como reacciona Picallo, despois desa parada. Para e colle o rechace tamén, é impresionante, non? Volvo a decir que para él non é domingo pola mañán hoxe, No. Martín atacando, recibindo mal, habilitando a Domato. Parado en golpe franco, non conseguiu girar completamente para conseguir. Sí, faltoulle un poquinho de forza quizás a Domato para ganar esa posición clara de lanzamento para provocar 7 metros, non? Sobre todo así, a mellor baixar un pouco o centro de gravedade, xirar. Está Pablo Piñeiro, gol do extremo do Pollo. Segundo gol para él. 14-14, cando levamos a 6 minutos deste segundo acto da final de consolación para saber quen é o cuarto e o quinto da clasificación final desta primeira autonómica da Federación Galega de Balonmán. Atacando novamente a Canor Novas, Aitor para Jorge, se amago de pase sobre o pivote, que boa circulación, esa transición larga, Era difícil orientarse no último paso aí, non? Unha trayectoria moi larga desde un destro, vindo desde a dereita. A verdad que fixo unha ejecución moi boa. Boa localización aí de Jorge, como non. Atacando novamente Hospital Capilar Pollo. Martín habilitando a Omar. Martín novamente, boa amago de pase. E quizáis pecou de non seguir a calle aí Sergio, Sí, Sergio saleulle un poquinho máis ao cruce, non? E bueno, é unha tendencia natural o de mirar esas accións de dar un paso lateral, xa llevo a buscar o cruce. E sobre todo saber o xogador sin balón con quen va enganchado teu compañeiro, non? É dicir, se va co seu oponente, claro, hai que responder en cruce, e se non, pois hai que seguir a calle. Aí está Aitor, cara a Pablo, chega o balón a extremo e o gol de Rubi. O gol de Rubi dende o extremo esquerdo, que pon o 16-14, o Novas que quere poñer terra de por medio despois de estar todo o primeiro tempo por detrás, Sí. non sei a primeira vez, creo que ten 2 goles arriba o Novas. Sí. Aí está Martín, ese que bloqueo falso de... Un bloqueo falso, fai tempo que non se fai o tema dos bloqueos. Pick and roll chaman de básquet. Sí, pero é un bloqueo falso, é dicir, fai a trayectoria contraria ao lado do bloqueo, non? E xogaron moi ben. Eu voito moito no balonmán moderno os bloqueos. O tema reglamentario, quizá, os limite moito por o tema das faltas de ataque, pero acórdame moito do balonmán ochenteiro, noventeiro, que os bloqueos eran espectaculares, non? E eran vitales. Eran vitales no balonmán de antes.
os grandes do balonmán galego. ¡Uy, qué pase sin ver de Pablo cara a Aitor! Me ven a mí ahora a memoria o grandioso Gavin Benmodo, Oh. Era impresionante bloqueando e ganando despois o espacio. Sobre todo o desplazamento final despois do bloqueo, non? Era impresionante a saída do bloqueo que tiña Dani. Así no balonmán máis moderno, Claro. quizáis Ricard Reige, un pivote moi parecido Sí. nese sentido, un pivote moi móvil, era moi difícil de defender, Sí, cando era juvenil no xogou- Barcelona, despois xogou- incluso aquí xogou no Xogou- Ar. sí, eu recordo enfrentarme xogou o contra ano el, pasado a fase co equipo catalán que veu a xogar a fase de plata, que gañou, de feito, subiron a prata e levaba, ademais, o equipo levaba o adestrador un maestro mítico que era José María Guiteras, que foi un dos grandes entrenadores do Granollers na Soval, non? Está o gol de Martín, pero sí, Ricard que era un dor de moas poder defenderlo, porque non sabías onde o tiñas en cada momento. Eu esa fase de ascenso aquí en Coruña cando xogaba no Ar, claro, aparte aquel equipo do Ar xa non era solo él, era ter que defenderte Manganano, a Iago Carrera, era un equipazo daquela que tiña o Ar. moita xente de fora, sí. Plantoulle a cara nesa fase de ascenso a ese Barcelona, no cual había un tal Valero Rivera, Víctor Tomás, bueno, unha serie de xente que ahora está toda a selección española. sí. ¡Qué gol de Aitor! ¡Qué golazo de Aitor! E Aitor sigue o seu, veu coa pistola cargada e sigue disparando. Sí, aparte que decías, non, que non se corta, cando ve que hai posibilidad, está saliendo ben. Pois 18-16, atacando ahora o Pollo, intentando superar esa defensa 5-1 e aí temos sinxelo gol de Sergio Lorenzo entre 1 e 2, superando a Dorna e conseguindo ese 18-17. Pois nova opción para o Keonor Novas, para poñer terra de por medios. Levamos a 10 minutos xa superados deste segundo acto. Caen os segundos para chegar ao final, para saber quen vai a ser o quinto na clasificación final desta primeira autonómica masculina. Jorge que o que recibe, abrindo o campo. Boa defensa de Fernando Mosquera aí. Vemos que o pabellón tamén está enchéndose pouco a pouco, bueno, o stand da tenda oficial da Federación, vemos aí no plano fondo, está cheo de xente, deben de facer boa caixa a Federación porque ten uns produtos moi atractivos. Tamén desde aquí a xente que se acerca a Culleredo, pois invitamos ya que compre material da Federación, ¿no? Camisetas da selección galega, xogos de chandas, hai de todo, non? Unha equipación moi bonita, moi bonita ademais. Boa A segunda, roupa. Sí, roupa de Hummel, hai que dicilo, que é un patrocinador da Federación Galega de Balonmán, non? Bueno, viste entre outros a Dinamarca, a Suecia, bueno, pois aí os temos. Sergio buscando esa finta sobre Jorge, vamos, sacou a grapa aí, grapou uno con toda. Martín en bote, cara a Sergio, buscando sobre Dorna, balón para Fernando por detrás das costas, balón o Longueiro, que bonito ese pase polas costas do defensa sempre, Pois sí. É super efectivo. É máis o ingenio, non, do xogador, eso é técnica, non? Que o xogador xa provoca superar por detrás o defensa para soltar o pase. Se veu que non foi casualidade, non? Pois aí o golpe franco que decretaron os colexiados. Aitor que sigue coa pistola cargada querendo disparar, Aitor veu coa francotirador preparado. Sí, colle a responsabilidade. O que sí que miro que leva mellor unha marcha máis que o resto dos compañeiros, non? Que non son capaces de acompañalo. Pablo que se levanta, que definición, como aguantou esa décima de segundo no aire para superar os brazos dos defensores de Pollo, E de paso o porteiro tamén. Sí, é importante a veces estes detalles, ¿no? Dos lanzadores, é dicir, as secuencias que lanzan, ¿no? Vamos a ver. Vamos a escoitar as indicacións de Iago. Ey. No, ey.
No puede ser que el 34 Aitor, por intensidad, nos esté hundiendo y al final nos condiciona toda la defensa porque nos llegan y nos lanzan 7 metros, tíos. Porque le mete intensidad al tío, lo estamos esperando, nos hunde y llega el siguiente en carrera y la lanza, tíos. Arriba a tocar, me cago en Dios, tío. Nos estamos hundiendo, va. En ataque, vamos con 2 cambios. Velo, vienes al cambio. Esteban, solo atacas aquí, ¿vale? Para jugar con espacio. Pero, ¿o prefieres venir tú a este lado? Llegar a los extremos. Claro. Fer, tira abajo, por Dios, que arriba no te está entrando. Busca abajo alguna, tío, va. Vamos, hostia, va. Importante ese apunte de Aitor, de Iago, das accións de Aitor, que está fundindo por completo ao bloque central. Claro, sí. Veo esa marcha máis, non? Veo esa marcha máis tamén, Iago. Sí, no, Iago está tapando aí o parche, non? Que le pinchan a Zodia, non? Está poniendo o parche aí no centro da Zodia, non? Que é o centro da defensa. Moi ben visto por él. Sí, despois, como empeza a entrar agua, achicar é difícil, Sí, ás veces nos tempos mortos hai que dicir cousas moi precisas, non hai que inundar de información, esos 4 detalles que estás vendo e informar a tus xogadores, con eso chega, non? A veces, nun tempo morto dun minuto, con 20 segundos sobra, Sobra, sí. Sobra, bueno, teño sufrido tempos mortos de pedilos e non escoitar nada. Que o silencio todavía che está dicindo máis que che poden dicir. Ese pase polas costas de Martín, que non conseguiu chegar, tampouco lle decretaron o golpe franco. ¡Qué pena! ¡Qué pena! Esa da bomba Picallo. ¡Qué lástima! Entrou chorando. O balón, o lanzamento de Alejandro. Xa se lamenta él tamén despois de tocar. Que despaciño entra ese balón. Bueno, gran intervención en todo caso, Grande a bomba, como non. Dicir bomba Picallo significa dicir espectáculo. Esteban recibindo, buscando ese pase polas costas. Ahora Sergio cara a Fernando, que lle dicía antes Adrián que era pelota. Está atacando ben o 5-1 Pollo, porque o que xogan é un 3-3 nun lado e saltan o avanzado e teñen un 2-2 do outro lado con moito espacio. Están xogando sempre de dereita a esquerda. Levan xa 2 ataques que, bueno, a pesar de non finalizar ou ben por fallo de lanzamiento ou por fallo de pase, a idea é boa, é sinxela e boa. Sí, están facendo facer kilómetros a Jorge, que está no centro da defensa 5-1, que vamos, o cuenta kilómetros e o leva posto, vai botar lume. Vaya parada novamente de Picallo, lanzamento de Pablo. Xa estaba esperando aí, o tío xa estaba aí. Se ve que se coñecen da liga, Aí está o balón cara a Pablo Piñeiro. Que ben lanza este rapaz, Sí. Ten un bon detán, o que lle permite observar moi ben o porteiro e lanza sempre en tempo 3, non? Por decirlo así. Un xogador interesante, porque aparte defendendo no segundo, moi forte, un zurdo con moi boa finalización. E aí sempre adestradores que me dicían o bo extremo é o que lle chegan 5 balóns, consigue 3 goles e 2 penaltis. Ese, pois, aí o temos. Aitor querendo sigue Aitor sendo, e mira, consigue petróleo, ¿no? De acción. Aitor, que hoxe ven salido da película de 300, Sí. Leónidas levando o seu exército. Aitor aí que se resinta aí do golpe, pero vamos, esa marcha máis que está levando tamén está facendo que o seu equipo este campando no marcador. A exclusión do xogador do Pollo. Superioridade agora para Carlos Novas. Aí ven eses cambios de posto. Pablo recibindo directamente. Jorge pola autopista, pero petou co Paulo Ongueiro de Picallo. Buena pena, porque xo se colleu moi ben a calle. Antes de recibir xa veu o espacio e anticipouse ao defensor, non? Colleu o motor, encendeu-no e directo. Pois Valeira, portería Pollo Artai para atacar en igualdade numérica este ataque, tratando de reducir esa distancia de 3 goles que campea ahora no marcador, cando falta menos de 14 minutos. Martín que pon a directa, que cambio de ritmo máis bo,
Impresionante, ademais eso, Pollo tampouco debe deixar que o Novas se marche un pouquiño máis no marcador, ten que finalizar os seus ataques con éxito. Hai unha descoordinación entre avanzado e segundo aí as responsabilidades. Martín e a man que saca Santi. Vaya man sacou Santi San Juan ahora. Y ahí ven Aitor nuevamente. Va a no parar ahí Pablo, esperando que se hagan esos cambios. Y nuevamente ordenar un ataque en superioridad. Jorge recibiendo, vaya a sacar ao pivote. Ese cruce falso, Pablo que carga escopeta, que men aguantó. A bomba Picayo que esperaba y saca a contra para Fernando Mosquera que se zafa de dous e o golazo. Sí, señor. Xogada de 2 puntos para Santi Picayo, Xogada de 2 puntos. Fantástico, Víctor que para o partido para darlle instruccións aos seus xogadores. Hostia, non podemos baixar de cara ao lanzamento. Que meter un parcial de 2-0 en superioridad. Cuando estamos en lo más no podemos relajar, ao contrario. Hostia, e encima en contraataque outro gol. Seguimos igual. Seguimos o traballo de cruces. Cholo, descansa un pouco, vale? Yasir, vaya al día dereita. Defende no centro. Vale, seguimos igual con Aitor, Carliños e Pablo aquí. Yago, entras aquí no extremo. ¿Sí? Óscar, tamén, descansas. Ou Adri, descansas, entra Óscar e fai Mario 5-1. Vale? Venga, tíos. Pois hai un pouquiño ese toque de atención de non baixar a intensidade e sobre todo ahora o cambio de cromos para chegar ao final, Vendo ese final apretado no marcador e máis despois deste arreón ahora do Pollo Artaya, ainda que a distancia de 2 goles e con posesión para poder incrementala. Pero bueno, bo tempo pedido por Víctor, sobre todo porque esas accións cando hai esas paradas espectaculares do porteiro, sacas unha contra, son moitas veces esa muesca que fai saltar todo, non? E ademais Sí, no, digo que tamén, claro, molestábase un pouco porque, claro, estaban en superioridade e vía que o equipo se estaba relaxando un pouco, non? Ese parcial que se fixeron isto Artai, pois non? Ademais indícalle ben que te ves en superioridade te relajas, no, en superioridade hai que poñer máis atención porque, claro, isto te penaliza moito, non? En superioridade que che fagan un parcial en contra. Sí, iso que, vamos, os adestradores saca moito de quicio ter un parcial de superioridade que sea negativo. Iso cando no papel debería sacar ti aínda que sea o un 0, vamos, que acabes con resultado negativo ese parcial. O parcial é un pouco subjetivo porque foi unha gran intervención aí de Picayo tamén. Bueno, un lanzamiento que intentou Vaselina, pero bueno, Picayo ben punteou aí e sacou un contraataque. Sí, e además xogaron moi ben a acción previa, non? Que foi un falso cruce central pivote, saltar o pase ao extremo, foi unha acción moi bonita, moi espectacular, o sea que... Boa defensa aí de Óscar sobre Sergio, evitando ese pase cara a Fernando Mosquera que xa estaba solo no extremo. Sí, Esteban, un para un, Pablo Piñeiro que ben se zafou, o balón topou o Longueiro. Que ben buscou esa posición aí que non era fácil, ainda que os defensores estaban en movimento, pero que ben buscou con ese paso largo. A penetración que conseguiu aí Pablo Piñeiro. Está en igualdade xa, a ver como se gestiona. Sale Carlos ahora no centro, dándolle descanso a Aitor, balón cara ao extremo, ese desdoble falso que fixo o extremo Mario. Segundo gol para Mario, poñendo 22-19 no marcador cando vamos a entrar no último treito, nos 10 últimos minutos deste segundo acto da final de consolación masculina. Martín recibindo, cambiando de marcha, balón a Pablo Piñeiro, no é recital, Sí. Fixeron un pasiva moi ben. E aí ven a réplica do Novas. Pois é un bon espectáculo
outro di, bueno, pois non está ben. A correr Óscar González, que consigue o seu segundo gol nesa transición rapidísima, rapidísima o contragol. Pois poñendo un pouquiño de orden novamente Pollo Artai, Martín dende o centro, Sergio no lateral esquerdo e Esteban no dereito. Martín, ese pase polas costas para Sergio, querendo penetrar, ben pechado pola defensa do Novas. Está aí Yasir queixándose dun pequeno golpe. Aí preocupándose os colexiados tamén por eles, poñendo un pouquiño de calma. A veteranía de Alberto, que tamén se nota nestes casos, Sí, bueno. Sergio, lanzamento, petou nun defensa, pero aí estaba Santi para pechar a Cancela por completo. 16 intervencións que levas a Santi, Sí, a arbitraxe perfecta, non? Ninguén protestou nada, están facendo un partidazo. E máis, ninguén sabía que había árbitros ata ahora, Sí, É certo. Cuidado. Que eso é importante, non? Pasar desapercibido por completo. A mellor que lle pode pasar a arbitraxe, non? Sí, saber que están simplemente porque ten que sonar o silbato para sacar de centro, porque... Pero bueno, tamén vou recoñecer a súa labora, que non é nada fácil. No, que dicíamos onte, sin árbitros non hai partidos, iso é que é totalmente respetable, e o traballo que están facendo hoxe é fantástico. Carlos buscando esa penetración, Jorge, que quedou un pouquiño atrás nese arranque no ataque de Carlos, e aí vai ser Martín que o pare, vai baleirar novamente a portería, equipo de Iago, para atacar en superioridade este ataque, tratando de reducir esa distancia de 3 que ten agora mismo Novas. Sí, ademais se hubiera metido o gol o Novas ahora, pois xa casi facía un pouco de sangre, non? 4 goles arriba, faltando menos de 9 minutos. Está Sergio, ben defendido por Gavi. Aí hai que ter claro moitas veces non ser directos sobre o defensor, senón o ataque sobre o espacio, Iso é algo no que hai que incidir, cando se ataca con un máis as calles e o pase ao xogador do lado, procurar non saltarse a ninguén. Sergio buscaba lanzamento de languetazo de cadeira, salindo a toda velocidade o xogador do Nova, se petou no pau, pero oye, porque estaba aí Picallo pechando a Cancela, Estaba baixo en espalá, non sei se sería por dentro, se sería gol, non? Poño moito en dúbida, porque estaba esperando perfectamente aí abaixo. Pois non te va leirando a portería outra vez. Pollo Artai, Martín ordenando, Esteban do lado dereito, vai a apoiarse en Alberto do Mato, Esteban cara a Fernando no extremo, e o gol de Fernando por abaixo, como lle pedía Aitor, como lle pedía Iago, perdón. Pois o cuarto gol no seu casilleiro para Fernando. Ademais Novas desperdicia a segunda ocasión para irse de 4. E bueno, ahora o Artai e posponse a 2, pois abrindo un pouquiño o partido, non? 23-21. Aí esa defensa 6-0 tratando de subir un pouquiño tamén a intensidade. O Pollo Artai, Jorge cara a Carlos, asistindo a Pablo. Pablo que ten ese deslizamento do pivote, dubidou no pase si ou non, Fernando que sale a contra, e o gol de Fernando Mosquera para poñer a distancia en un gol, e que siga o espectáculo. Iago querendo correr, buscándose un parón, escurre o balón, vai no coller Pablo Alonso, e vai a poñer aí un pouquiño de pausa Carlos. Que recibe Jorge, vai haber cambio aí no centro de mandos do equipo do Rosal. Sai fresco ahora a Lomba, non? Sí, esos minutiños que lle dou Víctor seguramente para poder ordenar o equipo, por si acaso chegaba isto moi apretado. Está Gavi buscando a Pablo, que ben saliu a ese impar. Sergio na contra e pon a igualdade no marcador. Están ofrecéndonos un partidazo, los dos conxuntos, emoción hasta o final. Ninguén quere perder este partido. O estar desinhibidos da presión fai moito, pero está claro que cada un ten claro que queren salir aquí con unha victoria. Si dudábamos da física, se iba a chegar ou non iba a chegar, pois mira, ainda faltando pouco máis de 5 minutos. E seguimos correndo. Sí. Sobre todo está ben xestionado por os dous banquillos, non? O tema de rotar moito a xente.
aguantaron moi ben hasta o final, non? Pues ahí está, vaya a sacar un golpe franco a Canor Novas, queriendo zafarse de esa defensa individual. Gabilomba, Sí. Jorge con Pablo, vaya a disparar, pero petou una red exterior en el que va a ser córner. Sí. Va defensa y do bloque central, esa envergadura de Santi hay que superarla. Gabilomba recibiendo, Pablo nuevamente, Jorge, Pablo que se vaya a perfilar para tratar de ejecutar, saliendo cara al lado izquierdo, recibiendo ali Iago no extremo, habilitando cara ao pivote, que ben se revolve, pero que ben defendeu aí o bloque. Sí. Está ahora o Pollo poniéndolle un pouquiño máis de intensidade aí a esa defensa. Gabilomba está buscando ese desplazamento lateral, apoyándose na defensa para salir máis equilibrado. Ese sexto técnico e eses pasos laterales que ten. Potentes. Pois aí temos saque o golpe franco, non hai aviso de pasivo. Pablo co balón, levántase, estaba Picallo. Sí. Coñece moito, 20ª parada de Picallo, sí, 20 intervencións fantásticas do arqueiro. Pois novamente vai a valeirar a portería e Iago, co partido igualado, 23-23, faltando 4 minutos. E opción valente do adestrador do Pollo. Martín en bote, Esteban querendo buscar, quedou sin o apoio do compañeiro que foi o cambio, xa. Martín en bote sobre Gabi, buscándose el languetazo de cadeira, boa man de Gabilomba para tapar, aí o erro na salida da contra, conseguiu chegar Sergio, novamente outro erro de pase ou máis ben acerto de Iago, neste caso tapando pase, Pois opción agora para o Canor Novas, 3 minutos e medio para chegar ao final do partido. Partidazo que estamos vivindo, Xulio? Pois sí, estamos vivindo un partido con máis intensidade que eu pensaba nestos minutos finales, o marcador ainda por riba está axudando a que exista esa tensión aí entre os dous equipos. Pois de maravilla. Elevando a temperatura do pabellón de Tarrío, Iago, balón cara a Jorge, buscándose un para un, ese finta en xiro que non conseguiu, amago de lanzamento de cadeira, vai a ser agora Gabilomba que reciba, que ben aguantou, ese pequeno pasiño para aguantar, poder zafarse da defensa de Pollo. Golazo de Gabilomba. Parecía unha paradiña dun penalti de fútbol, non? Unha paradiña aí para que o defensor para que pase o tráfico todo. Sí. E esperar a que se pusiera verde o semáforo de Peats, pois sí, aproveitando esa oportunidade, poñéndose 24-23 no electrónico. Martín, Esteban, cara Pablo Piñeiro que sigue o seu, Pablo que sigue o seu. Balón que chega, creo que tivo un solo erro, Quinto gol para ele, aquí non para ninguén, a correr, golpe franco que decreta o colexiado no fondo nesa acción sobre o xogador do Novas, e vai ser Mario que empoña o balón en funcionamento. Pois igual non lle convence a ningún, pero eu xa lles daba empate, lles daba un merecido empate aos dous equipos, A verdad que a batalla está sendo preciosa. Pablo que se vai a asistir de Iago que ven no desdoble. Jorge querendo buscar esa superioridade cara ao extremo, non consigue, boa defensa do Pollo, quere salir Fernando na contra, sigue, consigue levar o balón a Pablo, pero que ben baixou Gabi. Vai a ver, ten que haber, de feito, efectivamente, ese agarrón reiterado, aínda que estaba o balón medio dividido, que chego, que non chego, pero sí, aí están os 2 minutos. Pero moi ben arbitrado, moi ben arbitrado, deixan continuidade. Hai ocasión clara, Lomba chega para cortar, non pasa nada, pero sanción. Estamos falando de arbitraxe de Asobal, por parte de Alberto. Último ano, que xa non lle deixan seguir, pero, por suposto, poñendo o seu grande área aquí tamén na súa terra natal, en Galicia, de onde saliu el coa súa parella de Fernando tamén, non? Perdón, Rafa Mosquera, sí. Pois atacando Novas. Pablo co balón, Iago, inferioridade numérica ahora do equipo do Rosal, esa defensa individual de Pablo Piñeiro sobre Gabilomba. Balón cara Iago que se atreve dende aí. Ui. O que intentaba, Iago é moi capaz diso e incluso de tirarse a rosca sin problema, Pero buscou o ángulo longo e incluso arriba, cuidado. Sí.
Disculpas ahora Iago con seus compañeiros por esa precipitación, e máis estando un menos, pero bueno, está ben intentalo. Sí, era un pouco un pique personal tamén con Picallo, non? Que levan desde que empezou o partido. Iago que decide parar o tempo para xestionar esta superioridade numérica, este ataque con un máis. Vamos a escoitar a Iago. Sí, porque quedan 26. No, vamos con la situación esa. Da igual, no había que dejarles posesión. Yo le dije a Martín, la viste. Vamos, jugamos allí la rutenga, Martín. Atento. Atento para poder jugar con Sergio si te salen, ¿vale? Santi, bloquea sobre el 2 de aquí. ¿Vale? Si el 3 se va mucho, ofrécetela a Martín, pero si no, bloquea sobre el 2 por dentro, ¿vale? Por dentro. Pero dar un par de vueltas primero. Claro, sí, Claro. Vamos uno más. Aún no hay pasivo, ¿vale, Martín? Con calma y vamos. Bueno, pero... Pois aí estaban as declaracións de Iago. Pero fíxate o detalle de Iago, non? Cuidado co bloqueos, cuidado co bloqueo, o tema das faltas en ataque, nos bloqueos, pois... Pois vamos a ver esa rutenga que sería a rutenga clásica, unha variante da famosa rusa, non? Sí. Que sempre se usou, que sempre foi tan efectiva durante tantos anos e que sigue sendo moi efectiva, cuidado. Mítica, igual de mítica como efectiva. Pois poñendo o balón en xogo xa Poyartay. Martín no centro, Esteban na dereita e Sergio aquí no lateral esquerdo, que o que recibe agora mesmo buscando esas calles. Esteban que se lle escurre o balón, Pablo que o que recibe, intensidade na defensa con un menos, Donovás, aviso de pasivo, Martín que o que recibe. Aí está o balón cara fora, Pablo que recibe. Ese, mira, aí está o Maldo comentarista, Pois sí. O Maldo comentarista, se dixíamos que me enchufara toda salvo unha neste fallo. Vamos a escoitar as declaracións de Armán. Santi. Gabri, esperas aquí. No, Gabri aquí. Sí, pero va a ir Santi. Vamos. Hacemos cruce largo. Entra cerrado, Adri. Y vamos a fly aquí. ¿Sí? Atacamos, pues está dentro por aquí. ¿Sí? ¿Vamos a fly? Vámonos. Pues está Adri. Adri. A ver, vamos a tener las cosas claras, ¿eh? No. Atento. Facemos unha contra, un cambio aquí abaixo e vai extremo. Vai a doble, vale? Atento. Un cambio abaixo e Óscar a doble. Hasta el final, Vamos, va. Sin pérdida. Pois a ver con que nos deleita do outro lado Iago, porque penso que Iago estaba indicando facer unha defensa presionante, esperalo xa no medio campo, así que sí. A posibilidade dese fly son 11 segundos, hai que chegar todavía de portería, hai que chegar arriba e temos esa defensa presionante do Artay, Sí. E máis sabendo que son un máis por parte do Poyartay. Aí venga Viloma que ponga directa e o balón que se vai por fora, decreta saque lateral. 24-24, 2 segundos, vai a haber que repetir o saque por non pisar a liña, acaba o partido e se queríamos balomano, vamos a máis. Empate ao final deste partido 24-24. Sí, eu creo que merecido, non? Que dicía Xulio, non? Xulio sacou a bola de cristal. Non quero que ningún dos dos entrenadores me bote a culpa, pero porque seguramente igual non lle convence a ningún. Sí, pero ambos os dous equipos tiveron os seus momentos, non? Correcto. En principio Artay empezou gañando, despois puxose no gas por encima, empataron e tal. E bueno,
Eu creo que acertou aquí ahora un pouco Iago, non? Con esa impideulle totalmente o... Hai que pensar que o Artei estaba con un xogador máis que lle Ah, permitía ter correcto, un flotante sí, como sí. era Santi, poder acudir a calquera axuda Sí. ou poder recibilos máis arriba cando todavía está sacando de Que dende pasa que porta. era arriesgado porque calquer relación que fagas un pouco a destempo Sí, te penaliza. penaliza Pero bueno, moito de cara eran a prórroga, non? de segundos, non? E Eran de máis cando segundos. cando tes diante unha locomotora como Gavi, que hai Sí, que paralo. Sí, Sí, de hai que feito paralo. tuveron que ir dous a por él para que se arrinconalo unha banda, Sí, pero bueno, aí o feito de estar en superioridade numérica estuvo ben lido por parte de Iago para dicir, bueno, pues recibímonos máis arriba, teñen que sacar todavía de porta, son 40 metros a recorrer para chegar. E foron capaces de levar a banda aquí a Sí, embudalos lomba, e sí. facer esa punta de flecha para non deixalos chegar polo centro. sobre todo. Sí, sí. Aí, moi boa carta de Iago, ben lido pola súa parte. E bueno, temos un pouquiño máis de balomán para saber quen vai a ser o cuarto e o quinto clasificado desta primeira autonómica da Federación Galega de Balomán. Volvendo as pezas ao 40x20 de Tarrío. Recordade que despois ás 12:30 temos a final de consolación femenina. Aí vamos a ter máis balomán durante hoxe. Recordade despois á tarde o plato forte, as finais e a esa pelexa polo pasaporte para as fases de ascenso, tanto masculino como femenino, para, no caso masculino, para chegar a Primeira Nacional, no caso femenino a esa división de prata na división B, porque o ano que ven vai haber esa reestructuración prata A, prata B, neste caso pasaporte para prata B. Pois atacando a Pollo Artai, o pase cara a Pablo Piñeiro, que aí o ten, ahora sí Santi conseguiu atallar, e o terceiro erro de Pablo, segundo seguido, Sí, o segundo consecutivo, ahora nestos momentos o mellor quedou un pouquiño tocado dese última ocasión que tuvo. En todo caso está, bueno, E tamén sabes que pasa, que si lanzas moitas veces do extremo, tes que ter o que chaman o mapa, no? Que di Milu, desde aquí o saludamos a Milucho, que é un repertorio técnico grande, un abanico grande, moitas veces ao mellor tes, pois eso, 6, 7 lanzamentos, pero se lanzas 10 veces tes que repetilos. Obligache a repetir algún. Entón, claro, acabase o mapa e cando tes moi pocas opcións, vas ao seguro, non? Os porteros o coñecen, que vas ao teu lanzamento favorito, por decirlo así, non? Claro, o predilecto, sí. E sobre todo cando empeza a faltar oxígeno, sempre Sí. acabas buscando ese lanzamento cómodo teu. Sí. Vaya lanzamento de Pablo arriba cando xa Picayo estaba caíndo, e Pablo tamén caíndo. Espectacular recurso técnico de Pablo Alonso para conseguir o seu terceiro gol, poñendo por diante ao Novas 25-24. Esa defensa 5 impresionante do Novas ahora sobre Martín, apoyándose en Esteban Martín, que se zafa do avanzado, o balón que yo quere dar a Alberto do Mato, que parado en falta por Gavi. Pero Gavi Lomba. moi ben Martín facendo un cambio de dirección sin balón para evitar o Un recurso marcarse, técnico sí. difícil ese, Sí, sí. Ahí está Sergio, amago de pase polas costas, Martín recibindo, querendo zafarse do avanzado, que consegue paralelos para dos Martín con Alberto do Mato. Esteban recibindo, pase longo cara a Fernando, eses pases tan longos e en bote son sempre complicados, porque non, o balón non consigue subir a non ir, Claro. Está pinchado o balón. No, a superficie moitas veces, Sí. si é pista rápida, Mira. si é terra batida, non Sí. sube igual o balón en terra batida que en pista rápida, Hai moitas variables, sí. Pois aí temos atacando novamente a Canor Novas. Pablo co balón, o cruce con Jorge, vai habilitar no outro lado a Gavi Lomba, que ten o 3-2. Iago que non consigue o lanzamento, Jorge novamente, os cambios de posto, bo impar aí de Martín sobre Gavi Lomba. Pablo, ese cambio de ritmo e dirección, boa falta de José Veloso sobre Pablo. Novo golpe franco para a Canor Novas. Vai poñer o balón en xogo. Pablo novamente habilitando a Jorge, sacando o pivote para esa transición larga de Gavi Lomba, que chega como a unha exhalación para sacar eses 7 metros.
Qué potencia, neste. Sí, ten un cambio de ritmo aí, tan pronto recibe, non? Ese primer paso é impresionante, non? E sobre todo cambiando a dirección despois da permuta, non? E ven fai unha trayectoria hacia o centro, despois cambia de dirección hacia fora. Aí o forte frouxo de Pablo sobre sobre Santi Picallo. Golazo do xogador Novas para poñer o 26-24 no electrónico. Vacía portería ahora Artai. Vaciando Artai a portería. Martín habilitando a Sergio. Vaya a ser Martín que tome a decisión. Atacar sobre o bloque central. Bo bloqueo aí de Santi Calvo. Sergio querendo zafarse. Vai a ver advertencia. Ollo que van a consultar entre os dous. Entre os colexiados que pode ser esa acción punible que puido haber. Deciden que finalmente 2 minutos para o xogador do Novas, para Mario, neses agarróns continuados seguramente sobre Santi Calvo. Pois decide ahora eliminar esa portería baleira o Pollo Artai, a atacar en superioridade, na superioridade natural. Martín atacando a súa calle, o balón que quería buscar directamente a Fernando, non conseguiu. Aí vai Sergio, poñendo o balón en xogo. Martín, cara a Esteban, ben habilitado ese pase cara ao pivote, rapidísima axuda de Gabi Lomba, Sí, esa primeira recepción que non efectúa moi correctamente. Sobre Sergio, ese erro de pase, ven Adrián na contra Santi Picallo, a bomba, o balón petou no longueiro, pero entrou. O golazo de Adrián Carrera para poñer a distancia de 3 cando vamos chegar ao final da primeira prórroga. Sí, Novas que... balón para Alberto Domato e Santi que consigue a parada. Cando chegamos ao final da primeira parte da prórroga. Sí, Domato que, claro, non sabía o tempo que faltaba, intentou un tiro rápido, un lanzamento rápido, non lle dou tempo a... Boa lectura aí de Santi na portería, indo abaixo rapidamente, que é o lanzamento natural nestes casos, non? Sí, máis rápido e... Se hai que ter moito antebrazo para muñeca para desde abaixo lanzala arriba, ¿no? Hai xente que o fai, sí. Non sabemos como, pero hai xente para todo, sí. Hai xente que o fai e que sigue xogando despois, cuidado, que é máis importante, Sí, sí. Que a veces sí podes facela, pero igual hai que ir a visitar o fisioterapeuta despois un ratiño. Vamos a escutar aos banquiños. 5-1 a India, pero van a 7 contra 6. Baixamos un pouco, vale? Que decida Martín o pase extremos. Estamos menos. Vale. Pois escoitábamos aí a Armand dando indicacións aos seus xogadores. Vai a facerse ese troco de bancos para iniciar a segunda parte. Recordamos que vai a iniciar con un xogador menos a Canor Novas. E o Pollo querendo recortar esa distancia. Recordamos ahora mismiño a Canor Novas 27, o Hospital Capilar Pollo Artai 24. Sí, xa é unha distancia considerable para esta segunda parte da prórroga. Son 5 minutos solos. A ver se aproveita esta superioridade ao Pollo para volver a... Pero un pouquiño pasou tamén ao final da segunda parte, non? Que viña de atrás, tardas en recuperar, unha vez que igualas, volver a recuperar é duro emocionalmente e físicamente, claro. Aí a xestión de banquillo está facendo bastante ben Armand, sobre todo, rotando moitísima xente. Ben certo é que a falta de Alberto Bao no Pollo, bueno, non se está notando en demasía, sí que é un cambio máis, unha rotación máis na primeira línea, pero sí que está funcionando moi ben as superioridades de 7 contra 6 que están xogando, está sacando moito rédito
Bueno, todo é posible, son 5 minutos a distancia de 3 goles, pero é posible. Pitu, anotabas algo por aí? Si, ahora veo un pouco máis enteiro a Novas. Vai ser difícil que Pollo poda remontar, porque o veo máis enteiro, que diciste, roteo un pouco máis, ten un cambio máis, e creo que ahora xogarán un pouco pausando, aseguraron un cuarto gol, un ataque importante este. Sí, sobre todo non perder os balóns, aí está Sí, Jorge. Aseguralo. De feito, aí temos a primeira liña veterana e vai Pablo, pero a bomba Picallo dicindo, ei, que queda tempo, sigo aquí. 21 paradas para a bomba Picallo. Aí está o balón cara ao extremo, Pablo que se tivo que parar un pouquiño para evitar quizáis a falta en ataque. E ao final non conseguiu rédito nese lanzamento. Sí, a mellor esa mala recepción de principio, se acollera a primeira, pois perdeu un pouquiño a posibilidad, non? A mellor opción de lanzar desde o extremo. Pois sigue atacando a Canor Novas con un xogador menos. Iago salindo dende un extremo para o extremo, ese desdoble continuo. Pablo no bote, vais a buscar ese 2 para 2, volve Iago cara ao seu sitio, volve Adrián cara ao seu sitio. Aí está Iago, que é o que recibe. Pablo novamente recupera o xogador a Canor Novas. Jorge que se levanta e o gol! O gol de Jorge, que ben se levantou, que ben cambiou coa muñeca o lanzamento abaixo, collendo a contrapé a bomba Picallo. Sí, ahora recuperan todos os xogadores. E ahora sí, o 6 para 6, distancia de 4 goles. Sí, eu creo que xa foi a puntilla, non? Porque, bueno, a falta de pouco máis de 3 minutos, bueno, o balonmán Recordo que Novas antes do descanso conseguiu 2 goliños en nada. O balón que se lle fixo quedouselle corta a pista, Sí. Vai sobrado físicamente, vai sobrado, sí, señor. E ahora aí tamén, Esteban Sobrado, que Esteban leva varios pases así largos. Hai que preguntarlle que desayunou, Hai que preguntarlle aí cantas cucharadas de colacao lle botou, porque vai con unha energía más. Distancia de 4, caen os segundos a favor do equipo vermello. Gabi Lomba ordenando, xa poñendo ese timing, ese tempo máis lento ao ataque do Novas. Sí, ahora hai xente veterana xogando en primeira línea. Aí Pablo apoyándose en Jorge. En Gabi ahora buscando, agotando. ¡Oh! ¡Qué delicatez en ese pase no look! Iba a comentar antes, non, que Fernando foi un xogador que xogou, onte non xogou, xogouse na segunda parte, é un xogador dos que nada te fai mal, decir, é un xogador que suma, é un cambio que suma, a mí me sorprendeu bastante porque onte non o pudimos ver. Desdoblamiento ahí de Pablo Piñeiro, preciosa asistencia para conseguir o gol o Pollo Artai, recurtar distancias, 28-25, queda todavía pouco menos de 2 minutos. Aí está a defensa presionante do Pollo Artai. Gabi, si fago eu iso, a rodilla fai crack, A mí doeume tamén. Iago buscando o pase por detrás da defensa. Jorge, a veteranía é un grado. E aí o temos. O gol de Jorge. Sí, está leva 2 goles nesta segunda parte da prórroga, sí, ese pase sin mirar que foi unha delicateza, ¿no? Un xogador que te digo, para mí sorprendeume moito porque non había visto onte. Onte estuvo xogando pouco, quizáis a aportación non foi tanta en goles ou en asistencias, pero sí estuvo dando bons minutos de calidade no partido. Boa parada aí de Santi, que tamén di, pois veña, vamos a chegar ás 20, con esta 20 intervencións positivas para o arqueiro do Rosal. E aquí sí, xa podemos dicir que vai levar o partido no más. Caen os segundos, menos de 40, xa sabedores todos de que a victoria está no peto. Iago que se vai a atrever por enriba de Santi Calvo, pero Santi dixo, hai moita altura, moita veteranía aquí tamén. Fernando asistindo a Pablo, que sigue sumando. O gol de Pablo Piñeiro. Sí, xa os dous equipos xa están ao ralentí. Esperando a que sone a chicharra
para dedicarse uns e os outros os abrazos, os saúdos e as noraboas entre uns e os outros. Balón que recibe Gavi, xa todo o mundo esperando que chegue esa conta atrás. E aí está Chicharra que decreta o final do partido, deste magnífico partido, Sí, eu creo que ao final decantouse en esta prórroga, pois o que mellor conservou un pouquiño as condición física, non? O Pollo estuvo sempre aí a par, tuvo ocasión tamén ao final do tempo normal, pero bueno. Sí, sobre todo Novas como xestionou últimamente a inferioridade que tivo unha inferioridade aí, a xestionou moi ben, esa carrenta que tiña, pois eu vaticinaba xa ao principio da segunda parte da prórroga que viña máis entero a Novas. Pois aí despois vai desmedicir nesa bola de cristal que tedes os dous, números da primitiva, se pode ser, o gordo de Navidad. Está ben. Pero, bueno, aí temos, obviamente, a experiencia do Novas, o bo facer de Armán tamén no banquillo, esa lectura de partidos de un e de outro. Iago fixo unha moi boa lectura do partido, sobre todo ali ao final, para tratar de acortar esas distancias que finalmente conseguiu, elevou o partido a prórroga, e que incluso por moi pouco puido rachar o partido, porque conseguiron arrinconar a Gavi aí na zona lateral, conseguiron recuperar incluso o balón, quedaron con 3 segundos, pero bueno, non pisar a línea, precipitación e demais non permitiu ter ese derradeiro lanzamento final para poder levar o partido. Pois chegamos ao final, ese marcador de 29-26 a favor do Acanor Novas. Magnífico partido, e nun sintres imos disfrutar de outro, da parte femenina. Ahora vamos a ver como van pasando todos os xogadores cara ese fotocall que se está montando aquí nun dos fondos para esa entrega de trofeos do que vai a ser o cuarto e o quinto clasificado desta primeira autonómica da Federación Galega de Balonmán, neste formato fantástico da Final Four, que leva o segundo ano que se está desenrolando, que está dando moi bons frutos. Vamos a escoitar esa entrega de trofeos, mentras vemos o público que está aquí na grada dando o seu apoio aos dous equipos. E vamos a proceder á entrega de trofeos. Como cuarto clasificado na Final Four e quinto posto na primeira autonómica masculina da tempada 21-22, o Hospital Capilar Pollo Artai fai entrega Anxo Canedo, presidente do Balonmán Culleredo. E como terceiro clasificado na Final Four e cuarto posto na primeira autonómica masculina da tempada 21-22, o Acanor Atlético Novas. The light that shine in your face, the hands to the sky. The bass drum, the groove, and the concert. Un forte aplauso para o equipo de Pollo Artai. Bueno, vou repetir que como terceiro clasificado na Final Four e cuarto posto na primeira autonómica masculina da tempada 21-22 foi o Acanor Atlético Novas e fai a entrega Fernando Mosquera, vicepresidente da Federación Galega de Balonmán. Un forte aplauso para ambos os dous equipos.
E bueno, xa me atopo aquí no medio da pista con Mario do Acanor Atlético Novas. Mario, un partido moi serio por parte do vosso equipo. Sí, a verdade é que o Novas sempre é un equipo serio e é o que temos que demostrar no campo. Como vivichedes esta Final Four? Xa estivechedes o ano pasado, este ano como ao final... Bueno, sabíamos que iba a ser complicado, competiremos os equipos de arriba, pero non lle conseguiramos ganar. Pero bueno, viñemos a darlo todo e levámonos a terceira plaza. Bueno, chegachedes aquí como os últimos clasificados de todos os equipos que se presentan a Final Four e ao final escalachedes posición, non? Contentos entonces? Sí, contentos, a ver, a ambición sempre pide máis, non? Pero bueno, perdendo onte, o objetivo era fixémolo. E agora, próxima temporada, queredes volver a estar aquí, non? O objetivo é estar aquí e loitar arriba. Pois nada, moitísima sorte, gracias, Mario. Moitas gracias. E bueno, como dicían agora na megafonía, non vos ir porque vai comenzar o encontro entre Reconquista de Vigo e Balonmán Tui en loita o cuarto posto desta Final Four, cuarto e quinto clasificados da primeira autonómica feminina.